señores, hoxe esas futuras estrelas do Clube Natación Arzúa que están aquí con nós. Xa viñamos anunciando dende a pasada semana e hoxe xa é unha realidade que os temos aquí. Ora vámonos a presentar e vamos a ver se lles gustan os entrenamientos, cales son as probas esas que nadan, canto tempo levan no clube. Hola, Manuel. Hola. Que tal, como estás? Bien. Lara, bons días. Lara, berrasme un pouquinho máis? Acércaste aí ao micrófono. Hola. Sí, así, claro que sí. Carla, bons días. Hola. Andrea, bons días. Hola. Mario, bons días. Hola. Que tal, como estades? Ben. Ben? Home, estades de vacacións, non? Estades de vacacións, pero hai que entrenar, non? Sí. Hai que entrenar. Bueno, deso falamos despois. Manolo, bons días. Hola, bons días. Que tal, como estás? Pois moi ben, aquí, pasando unha mañá agradable con vos, así, pendiente de que nos preguntes o que queiras. Hoxe ves en representación, Hoxe ves, además, con noticias fresquiñas que temos por aí relacionadas co clube. Os campeonatos empezaron en noviembre, por aí, xa empezamos acabando éxitos con Gaspar Andrade, pois campeón no Campeonato Galego de Larga Distancia, na prova de 3.000 metros, que fixe un tempo de 32,24 segundos, o mellor tempo de todas as categorías. Daí xa pasamos ao Trofeo Cidade da Coruña, donde José Ramón tamén acadou unha prata en 50 braza, Gaspar outra en 400 libres, Raúl prata en 100 costas, este chaval que está super motivado este ano, están todos, pero Raúl precisamente está facendo moi ben en espalda. Bueno, xa o de Iris, que fixe un bronce en 100 costas, un ouro en 50 costas e a mellor marca galega nacional en 50 costas. Aquí sí que hai que matizar que, bueno, pues chegamos, felicitounos xente como o entrenador do Santolaya, que ten xente olímpica como Merche Peris, que é un club que leva desde os anos 50 e algo, e así. E, bueno, interesouse xente do centro de alto rendimiento tamén, bueno, e a rapaza, pois, sigue nunha liña fora de serie, a verdad que dá gusto verlos entrenar a todos. Estamos nun club, o Clube de Natación Arzúa, 6.000 e pouco habitantes, e os éxitos son moitísimos. Porque dos clubes que hai por aí, pois somos o do pobo máis pequeno de todos, é o clube máis que máis tarde empezou, levamos 10 anos, isto é o 11º, bueno, pois non é que haxa moita xente, pero que hai ten moito nivel, colle con moitas ganas, e iso, pois tamén animo a xente a que o que queira probar polo clube, por aí, pois damoslle un mes gratis, pois a estes chavales contarán a hora, pero pásase moi ben. Estuveron tamén no Campeonato de España absoluto do 28 ao 30 de novembro, José Ramón e Gaspar. Ramón fixe unha marca en 50 braza espectacular, un 29,35, e Gaspar xa en 1500, as dúas mellores marcas galegas de 17 anos, no pase dos 800, fixe 8,12,21, que tiña o anterior en 8,21,66, nos 1500, 15,30,18, e no anterior tiña 15,44,88. Eso é unha barbaridade, No, é espectacular este chaval, ademais de que o convocaron a selección española postéis de preparación, que de feito hai outra sorpresa, que xa volveron a convocar outra vez. Non, ahora xa está convertindo nun fixo. Dende hoxe ata mércores, máis campeonatos, temos campeonatos galegos. Están nos galegos, pero eso xa vos contarán eles vos contarán xa. Eles xa nos contarán a ver como lles foron esas cousas, que bueno, os ser campeonatos galegos absolutos, eu creo que aí algunha medalla pescamos, non, Manolo? É bastante difícil, pero bueno, estos bichos a calquer cousa se atreven. Home, a ver, vamos falar agora cos protagonistas. Ahora calaste un pouquinho, Manolo? Falan aquí os protagonistas, temos aí a Manuel, que xa os saludábamos antes. A ver, canto tempo levas aquí nadando no Club Natación Arzúa? 3 anos. 3 anos xa? Ui, é moi pequeniño, cantos tes agora? 10. Ui, desde os 7 anos, non? Sí. Gústache? Sí. A ver, dime que probas nada, Manuel, a ver. Ou cales son as que máis lle gusta nadar? As que máis me gustan nadar son 100 estilos e 200 crono. Esos son os que máis... E 50 espalda. Os 50 espalda? É que é máis fácil, nadar cara adiante ou nadar cara atrás? Para min cara atrás.
É máis fácil, sí? Sí? E cal foi o último campeonato no que estiveches? No de Liga, Ajá, en Santiago, E cando foi? o 19 de decembro, O sea, hai pouquinho. no 20, creo. Por aí, máis ou menos, non? E cales foron as posicións que colleches? Non o sei ainda. Non o sabes aí? Creo que quedei segundo, Ah, non sei máis. non sabes máis. A ver, onde anda Andrea? A ver, Andrea, ti tamén fuches eses campeonatos como Manuel? Sí, Como foi a cousa? A ver. moi ben. Nadei, pois tamén espalda. É o que máis te gusta tamén? Non, a mí gustame máis crawl. Crawl, Ah. Pero isto de crawl é moi difícil, non? non, Non, seguro. seguro. Porque ves, aí teñen así unhas posturas un pouco raras, non? Ou nada. Non, é máis difícil mariposa para min. Porque costa máis cos brazos. E crawl non cansa tanto. Ajá. É que ti acordaste dos postos que tiveches nese campeonato? Sí. E como foi, a ver? Moi ben. O único que nadei foi espalda, pero quedei de primeira. Quedaches a primeira? Sí. E canta, había moita xente participando? Sí. E que lle vas pedir ao ano novo? Non sei. De éxitos, digo. Éxitos. Sí. Ti estás a gustos? Canto tempo levas ti? 5 anos. 5 anos. 5 anos. Sí. Carai. Pero agora vou falar eu aí con Carla, que antes dicíame unhas cousas, a ver, non sei se non estará escoitando Héctor, non sei. Carla decía que Héctor é moi bo, pero, bueno, que os exprime bastante, non? Que son duros os entrenamentos, verdad, Carla? Sí. A mí gustaban máis os de logi, os entrenamentos de logi. Bueno, son distintos, non? Cada Os de entrenador... Héctor son máis duros. Cando me falas de que son máis duros, de que maneira son máis duros? Manda vos dar máis voltas á piscina ou... Moitas máis. Moitas máis? Pero ti resistes todo, non? Sí. Cales son as túas probas? As que máis te gustan? 50 mariposa e 50 crawl. Bueno, Andrea decía que o de mariposa parecía máis difícil a ti. É que é o meu mellor estilo. É o estilo que máis te gusta, no que te sientes máis cómoda. Sí. E neses campeonatos, como foi a cousa? Nadei 100 espalda e 50 mariposa. Ajá, é ben, non? Sí. En que posto quedaches? Primeira nas dúas. Primeira nas dúas? Carai, non? Dixeras todo unha estrela, Tiña de razón eu cando decía, Manolo, aquilo de as futuras estrelas, non? Do Club Natación Arzúa, estamos acostumados a falar de moitos nomes e de xente moi importante que trouxe para Arzúa medallas a nivel nacional, non? Tamén incluso, non? Pero aquí están, esta xente está moi preparada, Hombre, Pese a que os entrenamentos son moi duros, Sí, despois que te expliquen como é unha verdad que sí, que son duros, que nadan sobre 3.500, 4.000 metros en un entreno estos chavales, Pero precisamente Carla, tanto Carla como Lara, foron a un torneo que organiza o Liceo da Coruña, que hai bastante nivel, é un torneo de nadador completo, e aí conta, teñen que nadar todo tipo de probas, estilos, e despois fanlles unha evaluación, e por aí aquí ganou Lara unha medalla que che pode explicar despois como a conseguiu, e Carla tamén outra medalla ganou. Andrea estuvo ás portas de unha tamén. Estuvo a hacer. Claro, A ver, cousas, que di Carla aí? injusticias, chamas eso, non? Pero esta proba da que fala Manolo é moi dura, non? O nadador completo, eso que é? Pola mañá nadas crawl e despois pola tarde nadas todos os estilos que che quedan. Mariposa, espalda e brazo. Carai, entón aí, cando se chama isto de completo é que tens que saber nadar de todos os estilos, non? Vamos a falar con Lara, a ver, que me comente Lara aí que tuvo aí moito éxito, non? Nesa proba. Lara? Sí. A ver, contame un poquinho, acércate aí ao micrófono. A ver, ti que nadaches ali? Nadei braza,
nadei espalda, nadei crawl e nadei mariposa. Todo eso? Uf. E quedaches primeira? Nunha, En cal? Cal quedaches primeira? en braza, En braza? É a que máis che gusta? E ti canto tempo levas no club? un ano. Na máis un ano? Carai, e con un ano xa tes eses éxitos. Sí, Eso é que traballas moito, non? sí. E ti coincides aí con Carla de que Héctor davos moita caña, non? Sí, Hai que traballar moito. Pero tedes que saber unha cousa, que traballando moito consiguen os éxitos, eh? E por eso ti, ves, quedaches aí primeira porque traballas moito tamén, non? sí, Estás contenta? sí, E cos teus compañeiros e todo moi ben, non? sí. Ahora falamos un poquinho de como son os adestramentos. Mario, que tal? Acércate aí ao micrófono, non? A ver, ti tamén fuches isto do nadador completo? Non, A ese non fuches? E cal foi a última proba na que estuveches? en Santiago, En Santiago? E que nadaches aí? 50 espalda. 50 espalda. Na máis? Non hai. Bueno, tuve en relevos de braza e crawl. Ajá. Isto dos relevos como se leva? É moi difícil isto dos relevos? Hai que estar moi atentos, non? Para saltar á piscina cando hai que saltar, non? Para dar o relevo. Bueno, é algo fácil. É algo fácil. E non vos adiantades a veces. Non? Non. A ver, que me quere comentar a ver como vos chegades á piscina un día e está ali Héctor, non? A ver, que é o que facedes? Como vos di, veña? Como é? É que André e eu chegamos máis ou menos media hora antes. Pero claro, para ir preparándose, non? Non, para xogar. Ah, entón xa sei, digo, estas están xogando aí, ora voulles poñer o adestramento aí completiño, non? Non. Non? E logo como é? A ver, explícame un pouquiño aí. Xogamos e despois antes de que empecemos a nadar calentamos un pouco para estirar esas cousas. Pero, por exemplo, se chegas a hora en punto xa te metes a nadar, nunca lentas antes. Ah, e aí notase, non? E despois, que máis? Que máis? Que máis facedes? E que che explicadelle como é o entreno desde que empezades con suave e tal. así. Empezamos Bueno, elas antes xojan, e despois vos entrenan. casi sempre empezamos co calentamento e despois sempre empezamos con E que facedes no calentamento? Como que Estiramos ejercicios? os brazos, as pernas, os codos e máis cousas. E facemos abdominales, flexións. Ajá. E que máis? Nada máis. E canto dura o entrenamiento? Unha hora. Unha hora? Máis media. Unha hora máis media. Excepto os lunes. Depende dos cursos. Por exemplo, os que van no curso A, unha hora. Os que van no B, unha hora máis media. E os outros van aumentando as horas. 2 horas. Claro, os maiores máis, non? Sí. Canto entrenan os maiores? 2 horas? 2 horas. Máis ou menos. Uf. Bueno, ti que estás no máster tamén. Sí, aí andamos. Ti case desde o principio, non? Levas no club? Non. Non, eu levo 5 ou 6 anos, levo. A como levas o... Moi ben, é que nos... os entrenos? Bueno, os nosos entrenos son máis floxos cos destes. Nos entrenamos sobre 2.500 metros, a veces 3. Pero estos sí que entrenan, estos empezan xa quentando con 600 metros. Variados, non sei, bueno, aí explícalle, Manuel, como facedes o entreno vos todo. O vos é máis interesante con nós. Facemos algunhas series de 100 e algunhas de 50 Ou 25. ou 25. Facedes técnica tamén. Sí, Sí, bueno, pois nós facemos máis ou menos o mismo, pero menos. máis light, somos máis pesados que eles salen cando pito o entrenador salen, nós facemos máis remolós e eso, pero bueno. A vos tamén quedades media hora antes para xojar, non? Sí, máis ou menos, parecido. Pero ben, pois este ano fixemos 2 campeonatos, un en Carballo e outro en Lugo, fai 2 semanas,
que bastante ben, contentos todos, dentro do tal. Este ano os campeonatos galegos cambiaron, non son 2 días, vamos a Pontareas, nadamos 3 pruebas este ano, antes eran 2, 3 pruebas e relevos. Nadamos unha da Anchoción a 1 ao sábado e 2 ao domingo. E así vamos tirando a temporada, contando de facer algún logro por aí nos campeonatos galegos. Bueno, como quen diga, a temporada acaba de empezar. Sí, pero isto é moi intenso, na natación vai moi intensa. Estes rapaces xa foron a 2, 3 ou 4 campeonatos, xa os pasaron. Contento de formar parte da familia do club, Manuel? Pois sí, moi contento. É difícil darse aguantado porque implica moitos cartos e poñer moito da parte de moitísima xente, pero bueno, aí andamos aguantándonos e seguindo, pois con estos éxitos dá gusto traballar, a verdad. Bueno, que non diría, non? De que cando arrancou o club, de que tivéramos todos eses éxitos, non? Sí, increíble, increíble. É que pasou, ademais, é xente, bueno, pero xa non está ligada que mágoa de Óscar Pereiro. Sí, de feito, foi un chaval que se ofreceu a facer un relevo, se dixo que non lle quería quitar ningún protagonismo aos nadadores, pero ofreceuse a facer un relevo, pero como foise outra vez para Estados Unidos, pois eso, pero sí, porque son referentes tanto el como Gaspar, como José Ramón, ou ahora mismo Iris con estas marcas que está facendo, son referentes. Gaspar é un chaval que eu vinlle cousas, por exemplo, aquí chegar un sábado despois de entrenar como un bestia toda a semana e decirlle 10.000 metros de tolerancia. El ponse o seu bañador, vai nos nadar. Que é isto de 10.000 metros de tolerancia? Bueno, pois para estar a punto, sabes? Hai temporadas... Son denominacións técnicas da natación, non? Hai momentos da temporada, pois, que os entrenadores do centro pídenlle, cando ven pa aquí, que ten que facer uns entrenos, eso. Pero tenme gracia, Héctor, que di el... O mellor de todo é que unha vez que se cambia, se lle dis tens que nadar outros 10.000, el volve non protesta, sabes? Que é espectacular, pero bueno, como todos. É un superhombre, Sí, no, Gaspar... De feito, a xente que está nadando ahora están a un nivel que dá gusto velos entrenar, é alucinante. Algún día un entrenamiento deles impresiona un pouco xa. Bueno, tío mellor sí, é un nin de coña, No, bueno, poume mantendo como podo de vida. Bueno, ora acaba xa o ano, xa... Por certo, Manuel, que tal de notas? A ver, vamos falar do... Ben, aprobaches todo? Sí. Non che consta así un pouquiño... Ti cantos días entrenades? Por certo, así que non lle preguntei, cantos días entrenades, Manuel? 5. 5 días á semana? Ui, e a que hora é? Los luns de 5:15 a 6:30 e o resto dos días de 7 a 8:30. Eso non costa un pouquiño? Ou non? Non? Pa nada, non? Non. Andrea, a ti costache? Ou xa está... Claro, Depende de como sea. vas contenta, non? Sí, E aprobaches todo? sí. Aquí... Bueno, que eso tamén é importante, aprobar todo e tamén disfrutar da natación. Carla, ti que tal? Ben, non? Tamén? Eu sí, eu ben. Ti ben? Sin problema ningún, non? Sí. Costache así un pouquiño... Bueno, ti xa quedas ca túa amiga para xogar media hora antes, despois de salir da Non clase. a miña amiga, a miña prima. Aí a túa prima? Pois mira, pois ainda todo queda na familia, non? Así que aprobaches todo, non? Excepto Ai, quedouche unha. E cal che quedou? inglés. Ti o inglés... Non. Non se me dá nada. Nada ben. Hai que estudiar. Hoxe en día hai que saber moito inglés, Ti imagínate que ahora vas aos campeonatos do mundo e cousas destas que falar inglés. Entrevistante... Bueno, ya teño unha profesora ahora. Bueno. Todos vamos, ao final do curso aprobámola, non? Sí. Sí, verdad? E Mario, ti que tal? Aprobaches todo? Sí. A ti tampouco che costa nada ir a entrenar aí todos os días, non? Non me costa. Nada? Gustache moito, non? O peor son os deberes. Claro, porque hai que sacar tempo para facerlos. Cando os faz? Cando faz os deberes? Cando volves de adestrar ou antes de ir a adestrar? As 2 veces. Antes e despois.
Faz un pouco antes e depois acabalos, non? E Lara? Lara como fai cos deberes, máis con todo iso? A ver. Eu non levo deberes. Non? Non levas deberes? Non, Non che poñen deberes? non. Carai, que suerte tes. E todos os demais, sí. E logo? Chegan a sitios calquera. Estos chavales que están ahora aquí, estou convencido de que van a dar algún día un campeonato de España, sabes? Claro, xa te metes en mundos que claro, vas a ver un campeonato de España e pode te asustar ver a xente que ves ali con aquelas envergaduras, chavales xovenciños por aí, claro, chegan a... van subindo de nivel moi rápido, si se aplican, claro. No, pero estes son moi aplicados. Estos sí, estos sí. Eu creo que sí, non? Sí, sí, daqui eu penso que van ir todos para arriba. Non lles queda outra, sí ou sí, que son os que teñen que tirar do club. Porque ambos verán un campeonato de España e cosas destas, Carmen. Pero bueno, digo que os chavales que queiran probar por aí, que hai moi bo ambiente, hai... Bueno, é algo que repetimos sempre, Manolo, cando temos a Teresa, cando temos o de... Home, hai que animar aí a xente, non? Porque estamos, bueno, pues, nun concello pequeno, evidentemente, estes nenos, pues, darlles a oportunidade tamén de compartir algo máis que algo máis con club, non? Como é o Barça, non? Como se di, non? Isto do Barça. Pois sí, claro, pero aparte de que é unha pena que estas ocasións vou non desperdicialas, porque eu non sei, eu espero que dure toda a vida o club este, pero é moi difícil aguantarse. É un club referente na natación como o da Arzúa non o ten Lalín, por exemplo, que tuvo xente no Campeonato de Europa e por aí non ten nin club de natación. Melide, pueblos todos dos alrededores, pois teñen un bo trampolín, nunca mellor dito, para meterse aquí. Claro, porque aparte que hai moi bo ambiente, é unha formación moi boa, velos que todos acaban facendo amigos, acaban xuntos ao final na piscina de fora, bueno, pois conviven moitas horas e eso. Pero, bueno, pues que é unha gran oportunidade para facer algo, para sacarlle o rendimiento física e mentalmente, non? Non, e ademais vemos os que están con moitas ganas. Vamos facer unha... O que sí, tamén decimos é que todos os apoios que poida haber, sobre todo económicamente, serán benvidos, non? Todos. Sí, sí. Encantados. Pachal, moi bons días. Que tal, compañeros? Moi bons días. Bueno, decía, vamos a chamar a Pachal para que felicite ese ano, para despedir este ano 2015. Pero nos podemos esquecer dos másteres, que senón aí vamos non vais a ter aí. Hola, que tal, Pachal? Eu quero decir públicamente agradecer, como coordinador deportivo, agradecervos a labor que estades facendo e como actual felicitarvos por esa labor que estades facendo, porque a verdade é que estades a facer impresión. Estades, motivamente días, facendo que o Club de Natación Arzúa sea un referente dentro da natación gallega, iso é fundamental nun concello pequeno como é o da Arzúa, pero que estamos disputando e que está derogando o nome da Arzúa mellor. Sí, pois é certo que dixe moitas gracias pola parte que nos toca, que a ti tamén unha pouca tocarache. No, é verdad, pois nos tempos que estamos levar un club como este é moi difícil porque hai que cadrar sobre 40.000 euros ao ano. Solo na federación xa nos levan solo por nadar e por pruebas cobranche, por nadador, por prueba, por todo cobranche. Ao final vanse casi 6.000 euros solo para poder nadar. E despois empezas a... Eso que vamos, claro, os pais, claro, tamén aportan moito eso, pero é difícil aguantarse, claro, sería maravilloso que a xente que viñera a probar, porque estou convencido de que habrá moitísima xente por aí que lle encantaría e que sería moi boa en este campo. Hai xente de todo tipo, que non é que podes nadar moito menos, moito máis, o entrenador é o bo que temos non todos os máster por aí teñen entrenador. Nós temos sorte de telo, el adaptache un treino para ti, en eso, moi personalizado todo, como é a ilusión que se pon todos os días, sabes, porque claro, non é o mesmo ir a entrenar que a edad destos que canosa, que pois eres moito máis remolón, por aí. Claro, hai que motivar. Costa máis levantarse do sofá, Pachal.
Bueno, pois, Manuel, que nos imos. Gracias por vir, Chao. Cando queiras volves, Sí. Vale. A ver, Andrea, tes as portas abertas cando queiras, ti chamas aí á porta, quero falar. Vale. Vale. Carla, o mismo. É que o de falar na radio non me gusta moito. Non che gusta moito? É que prefieres os entrenamientos de Héctor ou vir a falar á radio? Vir a falar na radio. Mario, amigo, gracias por vir, Nada. Vas volver outra vez? Se podo, sí. Pois veña, eu invito-te, E a ver, Lara. Lara é un pouco tímida, que si, Lara? Sí. Eres un pouquiño tímida? Sí. Pois cando te tiras á piscina aí non hai timidez nin hai nada, non? No. Aí todo pa diante, veña, verdad? Sí. Gracias por vir, Lara. De nada. Manolo, gracias por vir, Pois de nada, vos. Un placer, non? Dá gusto, falar con estas, como decíamos sempre, futuras estrelas. Sí, sí, hombre, aí teñen moi bo feeling entre eles, dá gusto, sí, velos como traballan, como se desenvolven tanto antes como despois dos campeonatos, por aí. Moi ben, é así, en esta línea queremos seguir, feliz ano novo a todos. E que veña un poquinho de cartos tamén, non? Para o club, como decía Pachalaí, Por fai suposto. falta, como decías A ti hucha tamén. está aberta sempre. Eso sí, ao mellor non moi chea, pero aí... No, chea non, Chea pero bueno, por lo menos podemos decir que non debemos. Que eso xa vale moito, vale Xa che moito. digo, non? Endeudados non estamos, pero aí andamos. Estamos a pre aí, non? Como digo. Bueno, facendo números, non? Para alcanzar esos números. Pois claro, todos os días, ademais, non é que sea un día ou outro, son todos os días, agora están nos campeonatos galegos, e claro, van seis rapaces e dúas rapazas. Dúas rapazas. É un entrenador, e por aí, eso, claro, costa moitos cartos, hai que desayunar, comer, cenar, e por aí, eso que aportan os pais, tamén, porque antes pagábase todo, pero ahora non se dá sostenido eso, e aportan parte, aportan aos pais e tal, ahora mismo non sei que parte é, si nestes galegos, como é, porque claro, hai que pagar licencia de campeonato galego, licencia de campeonato de España, bueno, esas cousas que lles pasa a todos, tanto no fútbol como no tal. Sí, todo é pagar, así, pagar e pero pagar. bueno, outro ano máis dámolo tirado. Pois seguro que sí. Pois o dito, oi, que vos trae moitas cousas os Reizes. Non sei se vos deixou algo Papá Noel. Sí. Deixou? E por Reizes tamén xa mandaste a carta? Sí. Vale, pois entón seguro que vos, como vos portastes moi ben, van vir cargadiños de regalos os Reizes. Rapaces, hasta outro día, Chao. Chao. Veña, que nos imos, que xa nos pasamos 5 minutinhos, todo punto ás 12 do mediodía, pero dá gusto, non? Falar con toda esta xente. Viaxo a Construcción Quilloi, Auto Rico, e a máis,